o grupo de goberno, o Partido Popular, non está facendo absolutamente nada para avanzar políticamente na aprobación do novo pexón. Eso sí, de vez en cando, amenaza. E pretende derivarlle o resto de grupos políticos a responsabilidade desta parálise. Fai unha semana, na Xunta de Área, e aquí teño a acta, eu mesmo instei o concelleiro Cudeiro a que redacte un listado de proxectos de interés, de proxectos estratégicos para Ourense, que remita esa relación de proxectos á Xunta de Galicia e que a Xunta de Galicia habilite os mecanismos para, máis alá de ter aprobado ou non un novo pexón, que estes proxectos podan sair adiante. É dicir, hai unha serie de instrumentos, hai unha serie de instrumentos xurídicos que permiten desenvolver urbanísticamente esta cidade. Vale? Non só está a aprobación dun plan, hai outras alternativas. E mentras non se aproba o plan, hai que esgotar o resto de alternativas. E o que non se pode é precisamente amenazar os grupos da oposición, o que non se pode é exixirlle aos grupos da oposición que aproben o plan de urbanismo do Partido Popular. Cada un ten que facer o seu traballo.